Cando vostedes gusten e ordeen. Podemos, sí? Bueno, pois, moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que pechamos esta semana de traballo, intenso traballo parlamentario, na que, pois, lamentablemente, non, o foco estivo, pois, centrado na política nacional e en esa marea de corrupción que está a inundar ao presidente do Goberno de España, ao seu goberno e tamén ao Partido Socialista, pero antes de meterme máis a fondo nesta cuestión e nas súas repercusións no pleno que tivo lugar esta semana no Parlamento Galego, pois idesme permitir que faga unha breve valoración sobre o Congreso que o Partido Popular celebrou a fin de semana pasada en Madrid, na que penso que quedou patente a importancia e o peso do Partido Popular de Galicia dentro do Partido Popular de España. Para nós é unha enorme satisfacción que dúas persoas que neste momento están ao fronte do Partido Popular sexan galegas e demais, o decimos con orgullo, parlamentarios, diputados deste Grupo Parlamentario Popular. Somos plenamente conscientes da enorme responsabilidade que afrontan neste momento tanto Alberto Núñez Feijóo como Miguel Tellado para conseguir ensanchar o espectro político e o número de votantes e simpatizantes do Partido Popular, co único obxectivo de conseguir unha maioría suficiente que permita sacar a Pedro Sánchez da Moncloa e evitar a todos os españois o bochorno diario e a deplorable imaxe que trasladamos a nivel internacional polos casos de corrupción e as falcatruadas coa que cada día se adereza a actualidade do Goberno de España e de todo o país gracias a ese goberno e ao propio PSOE. Tanto Feijóo como Tellado saben perfectamente que en Galicia contan cos seus mellores colaboradores para levar adiante pois todo aquilo que consideran oportuno para acadar ese obxectivo de gobernar España, para que este país volva a ser un referente a nivel internacional de estabilidade e de políticas pioneiras nos ámbitos sociais e económico e para que deixe de ocupar portadas e a apertura de informativos en radios e televisións polos casos de corrupción e as políticas indecentes que neste momento protagoniza o goberno do señor Sánchez e o propio Partido Socialista. Como dicía anteriormente, a semana viu marcada pola celebración dun pleno extraordinario no Congreso coa comparecencia do señor Sánchez sobre corrupción, no que anunciou un plan de 15 medidas para loitar contra esa corrupción das que a gran maioría ou son redundantes ou xa existían. Polo que ao final quedámonos en pouco máis cunha capa de barniz que pouco aporta ao xa existente en materia de loita contra a corrupción e os corruptos. Os propios suíces xa se encargaron de desmontar afirmando que, cito literalmente, a corrupción non se combate con máis estructuras ou declaracións de boas intencións, senón garantindo a independencia xudicial, medios suficientes e unha aplicación efectiva da legislación vixente. Polo que podemos chegar á conclusión de que todas estas medidas son unha pura maquillaxe política para sair ao paso da crecente preocupación social que invade a toda a cidadanía española, porque a realidade é que a única solución que existe nestes momentos é que o presidente do Goberno atenda razóns, dé o seu brazo a torcer, disolva as Cortes Xerais e convoque canto antes eleccións para que todos os españois poidamos decidir en mans de quen queremos depositar o goberno e o futuro de España. E falamos de medidas insuficientes, redundantes e que xa existen porque hai que ter presente que en Galicia xa se dotou fai 10 anos un ambicioso programa de impulso democrático impulsado por entonces o presidente da Xunta, o señor Feijóo, e que incluía 5 novas leis e 50 medidas específicas para a mellora da calidade democrática na comunidade galega. Por certo, todas elas aprobadas co único voto a favor do Partido Popular de Galicia. Estamos a falar en concreto das novas leis de transparencia do Goberno, das 37 medidas que afectan á propia Administración e altos cargos, da nova lei de asistencia xurídica do sector público autonómico, da lei coa que se reformou o Consello de Contas otorgándolle plenas competencias para a prevención da corrupción e a fiscalización do patrimonio dos altos cargos. A nova lei de financiamento de partidos políticos coa aprobación de doazóns por parte de persoas xurídicas e a obriga de transparencia das súas contas e auditorías e, finalmente, a nova lei de participación cidadá no Parlamento galego, a través de que se regula tanto a participación dos cidadáns como no control como no impulso ao goberno galego a marxe do traballo que xa realizan per se os propios grupos parlamentarios.
Visto e feito en Galicia é comprensible que o tan cacarexado plan anticorrupción anunciado o mércores polo señor Sánchez pois se quede moi curto, non, para o colectivo de magistrados, senón que tamén a nós, o Partido Popular de Galicia, tamén nos parece unha manobra francamente insuficiente do señor Sánchez para tratar de enganar aos cidadáns, dicindo que algo fai para despois quedarse únicamente na borralla sen efectos reais na loita contra a corrupción, contra esas prácticas detestables dos seus compañeiros no goberno e no seu propio partido político. E mentras isto sucede a nivel estatal, que reacción tivemos dos aliados, dos cómplices en Galicia do goberno do señor Sánchez? Pois, francamente, só podemos calificala de deplorable. O único que se lle ocurre ao mellor cómplice que ten o señor Sánchez para tapar as vergoñas do seu goberno, o Bloque Nacionalista Galego, é traer ao Parlamento galego, como fixo neste último pleno, pois unha iniciativa para crear unha oficina antifraude. E que dicir ante a corrupción que inunda o Partido Socialista Obreiro Español? Pois que compre correr un tupido velo e que o mellor que poden facer é investigar ao Partido Popular de Galicia. En fin, unha proposta surrealista e, francamente, plagada de unha evidente hipocresía. Pero como non chegou con facer semellante ridículo no pleno deste Parlamento esta semana, porque, a señora Pontón pareceu insuficiente de un paso máis no día de onte, nunha desas solemnes roldas de prensa coa que nos agasalla, para dicir en resume que deixemos de lado toda a corrupción que asolaga o PSOE ao señor Sánchez, porque ao BNG o único que lle interesa é que cumpra con Galicia. E cumpra con Galicia con ese bochornoso pacto que lle justifica manter o voto dos nacionalistas galegos para que o señor Sánchez siga na Moncloa. Pero do que os socialistas, por certo, se levan rindo dende moito antes da súa sinatura. Porque a realidade é que o BNG non pinta absolutamente nada para o goberno de Pedro Sánchez. Son absolutamente prescindibles. Pero aí siguen a pesar disto, porque, como dixo onte Ana Pontón, hai que pisar o acelerador, supoñemos que na defensa do goberno do señor Sánchez. Iso sí, sin ter en conta que está apoiando un goberno cada día máis asolagado pola corrupción e, polo tanto, aumentando o seu nexo de complicidade con ese goberno. Son os mellores e máis sumisos cómplices de Pedro Sánchez e de toda a corrupción que lle rodea. Polo que non nos queda máis que decirlles que xa está ben. Que xa está ben de tomar os galegos por parvos, que se deixen de insultos, que se deixen de bulos, que se deixen de difamacións e que se deixen, sobre todo, dese falso puritanismo, porque, como tamén quedou de manifesto no pleno, o BNG ten que soportar os seus casos de corrupción e irregularidades administrativas onde goberna e onde gobernou. Abandonen, polo tanto, señorías nacionalistas, o seu apoio incondicional a Pedro Sánchez e súmense ao clamor social que existe para que se convoquen de inmediato eleccións xerais para que España e Galicia, que o que, segundo din, máis lles preocupa, podan abrir unha nova etapa política, que nos confiamos sexa nas mans de alguén que coñecemos ben os galegos, de don Alberto Núñez Feijóo. A debilidade do goberno de Pedro Sánchez quedou de manifesto no pleno de Congreso celebrado esta semana, pero o que é máis alarmante son as concesións que ten que facer os seus aliados, fundamentalmente vascos e cataláns, para que o manteñan en Moncloa. En este sentido, a vindeira semana vaise dar un paso máis coas reunións que Pedro Sánchez ten previsto levar adiante cos nacionalistas cataláns e vascos, nas que con toda seguridade vai volver a ofrecer novas concesións. Aos vascos, con transferencias en materia de seguridade marítima, e aos cataláns avanzando nesa proposta de financiamento singular. Unha proposta que vai en contra de todo o que están a pedir non só as comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, senón tamén as socialistas. E o que estamos a pedir todos é que se abra unha negociación conxunta con todas as autonomías para o establecemento dun novo modelo de financiamento autonómico, que decidamos entre todos e na que nos escoiten a todos, en pé de igualdade. Pero a Pedro Sánchez o que lle interesa é manter a súa poltrona na Moncloa e para iso é imprescindible contentar e conceder todo o que lle pidan os seus socios vascos e cataláns, desprezando a todas as comunidades autónomas
e entre elas, por suposto, Galicia, e as súas necesidades tanto de financiamento económico como de novos traspasos de competencias para que todos os españois podamos avanzar en pé de igualdade e contar cun servicios homologables en todo o territorio. España non pode seguir sendo unha marioneta en mans dun goberno que, a su vez, está manexado polos fíos de nacionalistas vascos e do independentismo catalán. É necesario e moi urxente que España teña un goberno forte, que poida tomar as decisións que máis conveñan ao conxunto dos españois. E ese goberno, neste momento, só é posible da man de Alberto Núñez Feijóo e do Partido Popular. E xa para rematar, idesme permitir que faga dúas consideracións. A primeira, para amosar o máximo apoio deste Grupo Parlamentario Popular, o máximo apoio e o máximo respaldo á nosa compañeira Nicole Grueira ante os ataques machistas e as faltas de consideración continuas que está sufrindo como portavoz do Partido Popular en Pol por parte do alcalde deste concello lucense. A última, por certo, de extrema gravidade o pasado mércores no pleno municipal, verquendo todo tipo de insultos e descalificacións. Máis preocupado, creemos, que por insultar e faltar ao respeto a nosa compañeira, que en atender as solicitudes de información e a levar adiante as actuacións necesarias para mellorar a vida e o benestar dos veciños de Pol. Eu lle pido aos responsables do Partido Socialista en Galicia que tomen medidas, porque me parece que o paternalismo, o machismo e a falla de respeto amosada continuadamente por este alcalde socialista contra unha compañeira é francamente deleznable. E a segunda cuestión, e xa se me permitides nun plano moito máis agradable, ten que ver cunha efeméride que celebramos hoxe. Fai 15 anos que España gañaba o seu primeiro mundial. Seguro que todos recordamos onde estábamos cando Iniesta nos fixo aquel agasallo en forma de gol. E hai que recordar que durante esos 15 anos de aquí para cá os galegos otorgaron unha e outra vez ao Partido Popular a súa confianza a través de 4 maiorías absolutas. Nos agardamos que esa confianza continúe durante moitos anos, do mesmo xeito que nos gustaría tamén que esa nova xeración de brillantes xogadores que integran a selección española de fútbol pois volvan a agasallarnos con outro mundial, a poder ser no primeiro a oportunidade que teñan que o próximo ano 2026. Iso sí, nos gustaría que ese segundo entorchado coincidise con que a presidencia de Galicia ostentase Alfonso Rueda e que a presidencia de España xa estivese en mans de Alberto Núñez Feijóo. Creo que eso sería unha magnífica noticia para todos os españois, independentemente de que sexan aficionados ao fútbol ou non. E pola miña parte, nada máis, poñerme a vosa disposición por si considerades que hai algunha cuestión que podemos clarexar, puntualizar ou tedes interés en algunha outra cuestión da que non falásemos. Neste debate no Congreso considera que o presidente do partido, o señor Feijóo, utilizou un ton axeitado? A mí parece que hai unha certa polémica co ton que usou o presidente Feijóo nese debate, que non acabo de entender. Dende logo foi un ton moi por debaixo do que estamos acostumados a recibir os membros do Partido Popular. E me preocupa esa obsesión que hai por si se mencionan ou non as familias dos diputados ou dos responsables públicos. Mire, este señor que ilustra unha fachada en pleno centro de Madrid é o irmán da señora Ayuso, que non está acusado absolutamente de nada, que non ten pendente ningunha débeda coa xustiza e non hubo ningún inconveniente en mancillar o seu nome en mitad dunha campaña electoral. Ese mismo señor foi atacado directamente desde os bancos azuis do Congreso dos Diputados, os bancos que ocupa o goberno, por parte dunha ministra dun goberno presidido por Pedro Sánchez. Pero que aquí en Galicia fai escasas semanas unha diputada galega se foi á casa da parexa do señor Feijóo
a imputarlle unha serie de irregularidades por unha porta que dá un espacio público que foi aberta décadas antes de que esta señora adquirise o inmoble. A mí me parece moi ben que se pida respeto para as familias, pero me gustaría que ese respeto se practicase coas familias de todos. E me parece que a esquerda nacional e galega ten unha doble vara de medir que resulta francamente escandalosa. En todo caso, entre as moitas declaracións que escoitei desde ese pleno, a que botei de menos é a unha que desmentise as afirmacións que fixo o señor Feijóo. Esa todavía non se produciu e me parece que non ten visos de que vaya a chegar. Polo tanto, me pareceu un tono francamente adecuado. Mire, o señor Feijóo creo que non ten intención de achegarse a ninguén máis que as urnas, que é o que está pedindo. E a partir de aí, o que está dicindo que unha vez que se produza esa, esperamos, renovación da confianza dos cidadáns en mans de quen consideren oportuno, que estou bastante convencido de que non será o señor Sánchez, abriremos un tempo de diálogo. E o señor Feijóo creo que deixou ben claro cales son as condicións dese diálogo. Todo se pode dialogar con todo o mundo dentro do marco constitucional. E non cabe ningún diálogo fora dese marco. Así que tanto Junts como o PNV saben perfectamente cales son os marxes nos que podemos chegar a acordo. En eses marxes todo é posible e todo creo que non hai que poñer a priorismos nin hai que poñer liñas roxas previas. Nós só temos unha liña vermella, tamén foi establecida polo señor Feijóo, e a de dialogar con Bildu, con aqueles que durante décadas defenderon a violencia como forma nocienta de facer política. Con eses non temos que nada que falar e co resto falaremos todo o que queiran sempre dentro do marco da Constitución. Mire, eu creo que teñen que ser conscientes os galegos que a financiación autonómica non é outra cousa que unha tarta. E o que temos que decidir entre todos son como se formulan as condicións de reparto desa tarta. E a mí me ensinaron que normalmente os que queren comer sós é porque queren comer máis. E, polo tanto, se ao independentismo catalán se lle regala un pedazo máis grande da tarta, os galegos teñen que saber que é a eles a que non lle chega. E esa é a realidade. Isto de que se diga que se vai a aumentar nos próximos anos estou seguro que haberá momentos nos que o diñeiro que se achegue ás comunidades aumentará. E cando cheguen momentos peores, diminuirá. E iso é algo que temos que asumir todas as administracións. A cuestión non é canto, senón como se distribúe. E nós o que pedimos é que se establezan criterios obxectivos, acordados, dialogados, e que se establezan nunha mesa común. E o que se nos está dicindo é que non, que van a negociar co independentismo catalán, e iso sí, que van facer pensando tamén nas nosas necesidades. Home, pois estamos moi agradecidos, pero creemos que das necesidades do pobo galego se pode ocupar perfectamente o goberno galego, que foi a quen, por certo, a cidadanía decidiu que lle correspondía esa función. E, polo tanto, que estamos pedindo? Que se abandonen eses diálogos bilaterais de xente que o que quere é quedarse cun trozo do pastel que non lle corresponde a costa de quitarlle os demais e que nos sentemos todos xuntos para decidir como facemos para que cada cidadán español, independentemente de onde viva, poida recibir un trozo bastante semellante do pastel. Me parece que é unha postura francamente razoable e alguén debería de explicarlle por que o señor Sánchez considera que hai determinados cidadáns que teñen dereito a máis, probablemente a costa dos demais e a cambio de que os sosteñan uns días máis en Moncloa. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias a todos. Espero vervos en vindeiras ocasións, salvo que algún vaya xa a disfrutar dunhas seguro que merecidas vacacións.